No que respecta ás actuacións de abastecemento e saneamento en Corques e Quintáns xa foron adxudicadas e o comezo das obras é inminente. A primeira, cun importe de 100.000 euros, non só conectará a rede de auga ás vivendas da aldea de Corques, senón que entroncará coa estrada comarcal AC305, constituindo a liña principal para o futuro abastecemento da parroquia do Araño. É unha obra importante, trascende bastante máis o que é a propia aldea de Corques, que é a principal beneficiaria, pero ten a súa continuidade até chegar á estrada AC305. E é importante porque vai ser a liña principal do que será o futuro abastecemento da parroquia do Araño, que vai aproveitarse directamente do que é o depósito de Taragoña para ese suministro, non? Por iso é importante, alén da propia aldea de Corques, que tamén se vai beneficiar dela, pero sí que ten unha segunda parte importante para o suministro xeral de toda esa estrada AC305, non? En Quintáns, a execución das redes de abastecemento e saneamento darán servizo a unha trintena de vivendas. Prevese que a actuación presupostada en 200.000 euros de a comezo nas próximas semanas e conta cun prazo de execución de 5 meses. Por outra banda, o Concello vai sacar a licitación a renovación da cuberta do pabillón polideportivo por importe de 175.000 euros. É inminente tamén, neste caso, a saída a licitación da cuberta do pabillón de Rianxo, por así decirlo, un dos edificios deportivos importantes do Concello, e que vai ter unha obra de mantemento, sae cun prezo de saída de aproximadamente 175.000 euros, e que agardamos que ese proceso de licitación poida ir fluido agora e que se poidan executar as obras daqui a uns meses, non? É importante facelo no verán, porque ademais aproveitaremos o bo tempo para un cambio de cuberta. Os traballos terán unha segunda fase para a instalación nun futuro de placas fotovoltaicas sobre a cuberta.